Non é fácil traer a todos os xogadores aquí, dicíamos o adestrador Vicente, non? Difícil porque a maior parte traballa. Claro. Citroën, o mar, madrugar... Sí, unha zona da mariñeira. Sí, entonces é difícil. Pero por parte directiva alentouse os xogadores para pasar a seguinte ronda? Por suposto. Porque hai 80.000... Por suposto. 80.000 para todos os equipos en xeral. Si o Oyense entra a participar coa intención de levar adiante o partido, por suposto. Entón interesa o Oyense pasar a seguinte ronda, non? Claro. Gañimos aquí ca vítola de gañar. Por lo menos a intención. Gañar si se pode, que gane o millor. Bueno, no noso programa de minuto 91 estamos intentando traer os equipos máis pequenos, aunque nos levamos la preferente e autonómica. Cantos socios ten o Oyense a estas alturas do 2013? Ahora mismo 334. Ai, pois sabe vostede que ten máis socios que algún equipo da preferente? Sí, posible. O sea, hai moita afición. O que pasa é que o coincidir así nun xoves, pues, é difícil que a afición se desplace, pero normalmente o equipo sempre está arropado pola afición, sempre. Vostede, claro, está nunha categoría a terceira de regional, sí, preferente, onde está tamén o Alerta de San Iñeda. Claro, isto pasa que isto cambia, Copa non é Liga, claro. Isto é Copa. É un partido único, o sea que... Por eso teñen que xogaros aquí na casa do... Bueno, como somos todos da mesma categoría, foi por sorteo, para que lle tocar aquí no campo, porque é partido único. É un sorteo donde o partido se xoga na casa do equipo que vai peor clasificado. Ou polo menos si o pode. Despois xa é como vai coincidir. Entón, se pasan hoxe, me imagino que, claro, estarán contentos para ver quen lle toca na seguinte ronda. Xa temos o Porriño Industrial, onde estivemos co partido do Porriño no Club Deportivo Nieto, gañando 0-3. Xa son palabras maiores, xa chegan os equipos de arriba, preferente, autonómica, algúns da terceira. Agora, o que pase de aquí xoga coa guía... Xa teñen vostedes un equipo xa calendario. Preparado. Temos o calendario. Ou o Gran Peña ou a guía. Un dos dous. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¡Bingo! Todos os sábados ás 10 da noite agardámonos en San Roque Torneiros cos mellores premios para levar ao seu fogar. Alegría e diversión no bingo de San Roque Torneiros. Este sábado ás 10 da noite